Primeiro, creo que pouco máis hai que decir, máis que remitirnos ao que vimos, unha discusión en directo entre nada menos que unha vicepresidenta do goberno e a portavoz do goberno, contradecíndose, quitándose un pouco a palabra en público, e unha dicindo a outra que non é o que está dicindo así, a outra dicindo que se está enterando de cousas que en teoría se tiñan que falar no Consello de Ministros. Bueno, creo que cada un saque as súas propias conclusións. Vamos, se a mí me pasara eso no Consello da Xunta de Galicia estaría moi preocupado. O sea, como o presidente do goberno, a súa capacidade de asombro, en fin, non sabemos hasta onde pode chegar. Aquí nos estamos acostumando a normalizar cousas que non son en absoluto, pois é unha mostra máis de como está o goberno central, e máis ben é como non está. Eu sempre digo moitas veces, hai moitas cousas que teñen que ver co goberno, que non necesitamos falar co goberno central, e non podemos porque non hai ninguén que goberne. Eso é un bo exemplo. E respecto a, efectivamente, o que acabamos de coñecer dunha liberalización no Levante, en Alicante, pois é unha mostra máis dun trato que non podemos entender, e dende logo temos que denunciar. Acabamos de pedir que se liberalice un anaco de autopista entre, bueno, pois a que vai dende Vigo ata Porriño para despois enlazar coa autovía, e se nos dixo que de ninguna maneira, e acabamos de coñecer que ao mesmo tempo sí que se fai noutra zona de España, en Alicante, sí que fai o ministro Escarpuente, porque di que así desafoga outra cartera con moito tráfico, e ao mesmo tempo moi pouco uso. É dicir, as razóns que en Galicia se di que non, noutros sitios se di que sí. Unha mostra máis de discriminación, e en todo caso, respecto á autopista, eu quero recordar que a promesa en campaña do Partido Socialista era facer a gratuidade total. Ahora xa ninguén se acorda deso, xa nos din que é impensable, e ni siquiera un pequeno anaco son capaces de facelo cando están facendo en outros sitios de España. É dicir, trato absoluto, eu sempre digo o mesmo. Non queremos que nos den o que non lle dan aos demais, ahora si dan aos demais, a Galicia tamén teñen que darlle.